de Mos, que era un veciño de Carreira, ainda medio familia nosa, que tiña leiras, pero tampouco fora mellorado, non tiña moitas, e máis das leiras traballaba fora, traballaba na construción. Unha mañán saiu da súa casa no Jouchal e ia para traballar a unha obra do señor Abadiño, que estaba lá, dando masa, e ao pasar por partir al río, onde ao forno, onde ao cruceiro, encontrouse ca morte. A morte na miña terra, na aldea de Carreira, non tiña nada que ver con esa señora con apero de labranza, vestida de Armani, con as tallas por debaixo da que lle fan falta. A morte na nosa terra é un señor de mediana idade, con un traxe normal, algo gastado. Así, eso que se chama honesta pobreza, que está gastado polas mangas, pero moi limpo todo. Ademais é curioso que a morte nunca cambia de traxe, porque ainda que parece un paradoxo, a morte é inmortal e sabe por experiencia que as modas sempre volven. Entón aguanta as temporadas que está fora da moda porque sabe que vai voltar. E normalmente fala baixo e usa moitas fórmulas de cortesía porque sabe que a visita é mal recibida. Pero aquela mañá, cando a morte se atopou con Manuel de Mos, debía estar un pouco de mala hostia, que lle dixo así de calquera maneira: Manuel, vai-te dispoñendo que xa a noite vou ir buscar á túa casa. Manuel quedou amolado, porque quedara de traballar. Entón dixo: vou avisar ao señor Abadiño. Chegou a obra e dixo ao patrón: mire que nada, atopime que a morte aí en partir al río, e bueno, díxome que me vai vir buscar a noite á casa, e díxolle por si me podía dar o día libre para falar ca muller e deixalo todo disposto. E o señor Abadiño, que era un patrón liberal e non era partidario de ter a traballadora ata a última hora da súa vida ali partindo o lombo, dixolle: vai para a casa, fai todo canto teñas que facer e... Manuel! Ei! Manuel! Díxolle o Abadiño: acompáñoche no sentimento. Manuel agradeceu, e ao chegar á casa a muller sorprendeu-no que estuvera de volta xa tan tarde. Podemos cantar unha canción mentre acaba este momento? Sabedes algunha todos? A pulga. No, la burrita, no. Tan, taran, para, dixolle o patrón: acompáñese no sentimento. Manuel chegou a casa e a muller dixo: ti, como non estás no chollo? Sorprendeu no velo de volta tan de media mañán. E dixolle Manuel: nada, é que atopín a morte polo camiño. Díxome que me vai vir buscar a noite á casa e dixolle ao señor Abadiño: dou-me o día libre lá para falar contigo, para dispoñer todo para o velorio. E dixolle a muller: e xa é así? E a morte que che ven buscar á casa e ti como o parro ves aquí a esperar sentado. Era de Gil, era. E dixo, Manuel puxose clásico e dixo: é que podemos facer contra a morte, muller. O que podes facer contra a morte? Mira, o primeiro vas rapar a cabeza para que non che conexa ninguén. E de paso aproveitas na barbería de Vizcaya e sacas ese bijotillo que nunca che me gustou nada, nin cando éramos mozos. Cando veña a morte, dixolle que non estás, e cando se vai vou che buscar a taberna de Campos. A Manuel pareceu un plan perfeito, ou polo menos pareceulle que pagaba a pena tentalo. E por primeira vez na súa vida, Manuel de Mos fixo todo o canto lle mandara a muller. E cando as trevas da noite caeron por riba da parroquia de Carreira, 3 petadelas bateron na porta da casa de Manuel de Mos. Era a morte. Abreu a muller, quedou impresionada a ver aquela figura, tiña pinta de tío normal, e dixo ao amor: tá, Manuel? Que Manuel? Ai, que carallo. Manuel de Mos, non vivía aquí. Ai, Manuel non lle está na casa, era onde vai?
quedei con el de velo a esta hora aquí e ahora non está. E di, ai, non sei, señor, faime moi desgraciada ese home. Anda todo o día por aí cos amigachos de xocantina e de chiquiteo e de máis cousas que eu prefiro nin pensar nelas. E a morte, que é moi discreta, dixo que ela as cousas de familia non lle interesaban. E se podía dicir ya que ahora volvería, non lle sei, señor, como vai á Ribeira, ao Café de María, a xogar ao julepe xa non me ven pola casa. Teño moito vicio de xogar ao julepe. Xa vai directo do vicio pro achollo. A morte entroulle unha mala hostia. Fixose a subir a Costa de Campos, non iba fervendo yo sangre, xa que a morte ten sangre, que eu non sei, ia blasfemando. Cago na vida, que é a blasfemia preferida da morte. Cago na vida, cago no que non se inventou, tiño unha mala hostia. E va a pasar pola taberna de Campos, pola de Prejo, dixo, vou tomar unha copa de caña porque unha mala hostia que levo non chego á casa. Entrou ali, entrou tan furibundo que ni reparou naquel cornecho onde estaba Manuel de Mos, ca cabeza rapada, con esa palidez de la tora que teñen debaixo do nariz os que levaron bigote toda a vida e que os sacan de repente, ocultándose con unha cunca das do caldo chea de viño do país, que tampouco é unha gran cousa por ali. Pero ele non reparou neso, bateu ca moeda no mostrador e dixo: unha copa de caña, cago na vida. E chegou rapidamente Prejo, serviulla, colleu na morte, meteu unha de penalti, outra, cago no que non se inventou, e serviulla. Prejo, o taberneiro, era curioso. A pregunta de, que, amigo, algún disgusto? Non me fale, home, tras, non te vas a contar. Pero pasou ya con unha gente aquí, de carreira. E a morte observou, non? Levaba moito tempo observando os seres humanos. E dixolle, se me convidas á terceira copa, conto-cho todo. E aí, Prejo tivo unha loita no seu interior. Porque ele era curioso, pero tamén era agarrado. E esas dúas potencias da alma loitaron no seu interior. E finalmente venceu a curiosidade e servelle unha copa, non tan chego máis de paja. E a morte tamén un pouco máis acalmada, como meu pai, despois de mallar no porco, dixo, é que eu soña morte, entende? E dixo Prejo, por moitos anos, señor. E hoxe vim aquí a carreira a buscar a Manuel de Mos. Oiches, non viría aquí polo bar. E o taberneiro escapose unha mirada para o cornecho onde estaba Manuel de Mos e veo outra vez de volta. E Prejo, que era agarrado, curioso e bo veciño, dixo, non veo por aquí en todo o día. É raro, que sempre nos ven. E a morte xa lle volveu ao mal sangre, que ten sangre, dixo, cago na vida, levo todo o día nesta puta mierda de pueblo que carreira, carallo, que non hai nada para ver, pola puta tradición de levar aos defuntos de noite, e agora chego a súa... Xa vedes que a porta era de fora, que dicía, agora chego. E dicía, agora chego a súa casa, e non está, teño a mala hostia. A mala hostia que levo. Vou apañar aquel rapado daquela esquina e vou non levar a ele.